Moi bo día a todos e a todas. Estamos aquí hoxe nun marco excepcional no que atinxe a difusión da cultura, como é o Edificio Municipal de Servicios Múltiples do Burgo, que, bueno, pois foi o escenario de múltiples obras de teatro, de grandes artistas do panorama galego e, ademais, pois incluso canteira do que é o mundo do teatro e o mundo da escena, porque numerosas series de televisión, programas, etc., pois tiveron aquí neste escenario, noutro, máis antigo que tiñamos, pero bueno, que este ten a mesma estrutura, pois tivemos a moitos grandes artistas. E, bueno, orgullosos de contar con este programa Culleredo en Escena, que, sin lugar a dúbidas, pois vai a marcar pois un novo fito no que significa o mundo da cultura e do teatro. Estamos a presentar unha programación novamente Culleredo en Escena. É unha programación que ten un compendio de actividades que permitirán á veciñanza gozar dunha amplitude de variedade para poder elexir varias obras de teatro e poder disfrutar en familia do mellor teatro que podemos ter aquí a Culleredo. Culleredo en Escena 2021-2022, porque é unha programación que se vai alongar bastante no tempo, será desde setembro, desde o pasado setembro que xa empezamos, ata o mes de maio do 2022. Tentamos relacionar na programación temáticas, non? Coa celebración de algunhas efemérides, como o Día da Violencia de Xénero, o Día da Muller. Tentamos abranguer tamén temáticas para todos os gustos e públicos. Drama, comedia, teatro físico, música, tamén teatro infantil ou teatro para os adultos. Buenos días, vecinas y vecinos de Culleredo. Es un placer decir que volvemos a esta sala, que es una sala maravillosa, con un público maravilloso que le gusta mucho el teatro y siempre tenemos prácticamente llena. Nosotros traemos un espectáculo nuevo, va a ser un estreno, que se llama La nueva historia de Cigarra y Hormiga. Nosotros siempre trabajamos los clásicos, pero clásicos modernos, para los niños modernos y los padres modernos, y siempre tratamos de hablar de temas de actualidad. Y la obra va de los miedos imaginarios y reales, pero también tratamos de un tema muy interesante y muy complicado, los refugiados, los niños que de repente dejan su país, dejan su patria, a veces pierden todo y buscan su camino. Bueno, moi bons días a todos e todas. Para min, como actriz e como parte integrante de Teatro Andamio, é un placer volver a esta que é casi como a nosa segunda casa. A min, concretamente, me toca máis, porque, ademais, teño tamén o inmenso honor de ser a dragona Ramona, que é a nosa contacontos, a mascota deste concello, da biblioteca. Bueno, que mellor maneira que comezar este mes pois desta forma. Este mes retomamos os contacontos en modo presencial. Esperamos que os nenos e as nenas que seguro que están desexando acudan. Temos unha responsabilidade extra, os actores e actrices, as compañías que fan teatro para nenos, porque temos nas nosas costas esa labor, ¿no? de mostrar a estes cativos, a estas cativas, o mundo e como se pode cambiar, ¿no? Esas cousas que mellor non son tan bonitas e que eles poden no día de mañán cambiar ese mundo. Esa é a nosa función. Penso que a labor é a profesión máis bonita do mundo e teño a gran sorte de poder facela. Quero dicir que é unha honra formar parte de Culleredo en Escena 2021-2022. Estou realmente agradecida porque vexo que estamos entre grandes compañías como son Producións Teatrais Escénicas, Sarabela, Teatro do Andamio, a Quinta do Cuadrante, Talía, Elefante Elegante, vamos, compañías referentes da cultura galega, que tamén é de agradecer por parte do Concello que aposten polo galego, porque temos moitas cousas que contar. Un Concello que sempre nos recibiu moi ben
que ten a sorte de ter moito público, e iso débese ao esforzo que fai o Concello. Nós estaremos o 19 de novembro, estaremos o 19 de novembro con unha obra que se chama Gloria Nacional. A nosa obra transita por moitos sitios, moitos espazos, é unha obra claramente actual, falamos dos gobernos de coalición, a obra trata dunha gloria nacional, un escultor, que o presidente do goberno, nin máis nin menos, encárgalle facer unha escultura para a inauguración dunha praza, da Praza Maior. En eses momentos, esa gloria nacional entra en crise. A última vez que estivemos aquí foi con Virses Salvaxes, que fora unha comedia, como definimos, unha tola comedia xeriátrica. Foi fantástico porque en 2 horas que se abriu o teléfono para que a xente collese entrada, xa estaban esgotadas. Demostrouse durante a pandemia, quedou claro que o teatro é un espazo seguro. Non houbo ningún brote nos teatros, ningún caso de contagio nos teatros. Esa é unha seguridade e un esforzo que fixemos. Fomos un sector maltratado ás veces, os aforos foron moi reducidos. Conseguimos que a xente sentise esa seguridade, por iso, dende o primeiro momento, a xente acudiu ao teatro, e a xente ven para emocionarse con nós. Nos, riba do escenario, contamos historias, e nos emocionamos no momento que as contamos. E esa emoción a recibe o público directamente, é unha experiencia única. Entón, desexamos que veñan e volver sentir iso entre todos.